Aquí temos unha panorámica dende o cabo Fisterra ata Corrobedo e aí ao fondo as illas Síes detrás do faro de Corrobedo, aí como se ve as illas Síes coa illa como é, a do faro, estas tres que hai aí, que son dúas prácticamente coa praia, Corrobedo e aí Ons, a illa de Ons. E pois a Curota, aquí a temos a Curota con Montelouro, e aquí vamos a por a Carnota e o Pedregal do Pindo, Monte do Pindo aquí, aí está, os barcos ancorados. Este que temos hoxe aquí é o Osprey noruego, ex Borja Tapias, petroleiro Borja Tapias, que me tocara a min navegar nel no ano 2000, 270 metros, que foi cortado e transformado en aquí un barco sumersible para transportar plataformas, ahora vai con a grúa flotante. E aquí o temos, está aí tamén o Albatros, da mesma navieira noruega. Estamos aquí abrigados con máis mercantes, que hai mar de noroestes de 7 a 8 metros para mañán aí no Golfo de Vizcaya, de Fisterra a Usán. E aquí temos a panorámica toda.